Ben, pois, moi bo día a todos e a todas e moitas grazas por asistir a esta comparecencia que quero centrar no balanzo dun ano de loita contra a COVID, xusto pois un día despois de que se cumpla o aniversario da declaración do estado de alarma. E precisamente no balanzo deste ano de loita contra a COVID eu quero quedarme co máis positivo, que para min é o exemplo que nos deu a cidadanía galega. Por lo tanto, quero deixar aquí claro o recoñecemento e admiración á sociedade galega por o exemplo que nos deu de solidaridade, de compromiso e de sacrificio por o ben común ao longo deste ano, demostrándonos que somos un gran país que actúa unido para facerlle fronte á maior crise vivida en tempos de paz e con capacidade para poñer o colectivo por diante do individual. Os galegos e galegas deronnos un exemplo do que debemos de tomar nota e, sobre todo, do que debemos de aprender para darlle unha resposta á altura do que deron ao longo deste ano. É evidente que esta pandemia deixa unha pegada moi fonda na nosa sociedade, vivindo momentos moi difíciles, pero tamén con imaxes que quedaron na nosa retina e que son esperanza para o futuro. A imaxe dase dos profesionais sanitarios que, a pesar de estar exhaustos, non se quitaban a bata para seguir combatendo o virus e que non deron por perdida a ningunha persoa. A imaxe das traballadoras das residencias que estiveron ao pé do canón atendendo os nosos maiores e collendos da man para que non se sentiran sós nos momentos máis duros da pandemia. A imaxe tamén da solidaridade en forma de todas esas persoas que se ofrecían para facer a compra que tiña medo a sair á rúa nos meses do confinamento, na autoorganización para axudar a conciliación ou acompañando mesmo dunha chamada aquelas persoas que se sentían sós. Porque neste momento, nos desde logo queremos que quede moi claro o agradecemento e orgullo a todas as persoas que estiveron na primeira liña de loita contra a COVID, desde o personal sanitarios, nas residencias, aos supermercados, gasolineiras, farmacias, no transporte, na limpeza e en todos esos servizos que foron esenciais e onde miles de persoas no noso país puxeron en risco a súa vida para coidarnos a todos e a todas. E este recoñecemento eu creo que nos deixa unha lectura, non? Que é que na adversidade, cando unha persoa, un colectivo ou un país demostra do que é capaz. E aquí, unha vez máis, os galegos e galegas volvemos demostrar que somos capaces do mellor, que non esquivamos as dificultades, senón que lles plantamos cara e, sobre todo, que o facemos unidas e unidos e poñendo por diante do individual o colectivo. E, desde logo, tamén hoxe é un día para recordar a pegada que é máis difícil que nos deixa esta pandemia, que son as 2.300 persoas que faleceron e as súas familias. É necesario, de novo, darlles e lanzarlles unha fonda aperta nun momento no que van a sentir a dor e tamén a dureza emocional. Ao longo deste ano, desde o BNG, intentamos aportar o noso grao de area, con moitísima humildade, intentando aprender do exemplo que nos deron os galegos e as galegas. Seguramente non acertamos sempre, pero sí que fixemos todo o posible por dar o mellor de nós nesta pandemia, por arrimar o ombro para sair adiante e tendendo a man para poñer Galiza por diante e traballar constructivamente para sacar o país desta crise. A nosa lealdade foi durante estes meses e neste momento total con Galiza, por iso sempre tendemos a man para colaborar, poñendo en práctica unha política constructiva. E dentro desa política constructiva tamén entendemos que forma parte da nosa responsabilidade sinalar os erros e poñer sobre a mesa medidas para poder sair adiante. Non serei eu quen diga nin hoxe nin nunca que xestionar unha pandemia era algo fácil, pero tamén é evidente que hai que recoñecer que houbo erros importantes ao longo destes meses, improvisación, falta de previsión, e que é necesario que os gobernos tomen nota, primeiro, porque aínda non derrotamos o coronavirus e, segundo, porque esta seguramente, lamentablemente, non será a última pandemia contra a que teñamos que loitar. Non quero aquí facer unha enumeración
enumeración de todos eses erros, pero é evidente que as consecuencias vímolas con toda a crudeza nesta terceira onda que acabamos de sortear e que nos deixa un balanzo demoledor. E precisamente por todo vivido neste ano de pandemia e polo inmenso esforzo que fixeron os galegos e as galegas, temos a obriga de acertar cara ao futuro. Temos a obriga de conseguir que a saída da crise non se limite a un regreso á vella normalidade, sino a aproveitar para aprender dos erros e conseguir que despois desta pandemia emerxa a Galiza do futuro, unha Galiza ecolóxica, científica, social e feminista. E para iso temos que actuar con intelixencia, poñer luces longas e ter unha folla de ruta para aproveitar a única oportunidade de recursos extraordinarios que temos diante de nós, que son precisamente esos fondos europeos de recuperación. Desde o BNG facemos unha proposta ambiciosa. Creemos que o noso país ten que aspirar a poder mobilizar máis de 14.800 millóns de euros que senten as bases do desenvolvemento das próximas décadas e consolidar un novo modelo económico, pero tamén blindar a sanidade, blindar un novo modelo de coidados que poña as persoas no centro. Temos claro que non podemos perder este tren e que hai que afrontar xa retos que estaban aí, pero que esta crise o único que fixo foi aceleralos, como unha transición ecolóxica e ambiental, a transformación tecnolóxica e digital, a transición cara a un modelo económico verde baseado na ciencia e na investigación, a saúde e os coidados das persoas como o piar básico dunha sociedade xusta e inclusiva ou a igualdade de xénero que garanta o dereito das mulleres a vivir libres e iguais. Lamentablemente, temos que decir que non vemos nada disto e por iso temos moita preocupación desde o BNG pola falla de rumbo do Goberno de Feijóo, incapaz tan siquiera de traer ao Parlamento cales son as propostas do seu executivo para aproveitar os fondos Next Generation máis alá dun puñado de proxectos vinculados a grandes multinacionais, pero sin capacidade para vertebrar o tecido productivo galego e preparalo para un escenario alterado pola pandemia. E por iso tamén a preocupación do BNG ante un Feijóo incapaz de defender os intereses do país diante do Goberno do Estado, como vimos, por exemplo, nese encontro co ministro de Fomento da semana pasada, que deixou en evidencia que non hai unha folla de ruta ambiciosa para este país e que realmente o único concreto que saiu dese encontro foi que se vai a aplicar unha rebaixa histórica das peaxes da P9, algo que conseguiu o BNG no seu acordo de investidura co señor Sánchez. E tamén temos moita preocupación desde o BNG porque o Goberno de Feijóo, a pesar de que esta crise sanitaria deixou en evidencia as debilidades do noso sistema sanitario, nada fixo para reforzar ese sistema sanitario público ou para deseñar un novo modelo de coidados das persoas maiores. Estas son as cuestións que a día de hoxe nos preocupan no BNG, facendo un balanzo deste ano de pandemia e as que tamén queremos darlle respostas, como as que temos deseñado nese documento Xerar Futuro Galiza Next, que traeremos ao debate a este Parlamento a través da Comisión de Reactivación. E eu, por a miña parte, era o que vos quería transmitir e non sei se queredes facer algunha pregunta. Ben, eu o que creo é que hai un feito que nos preocupa a todos os galegos e as galegas e que esas rebaixas teñen que aplicarse canto antes. Parece que agora o propio ministro Ábalos recoñece que xa se vai facer antes do semestre e creo que isto que demostra é a utilidade da presión que está facendo o BNG, que non só asina un documento de investidura, sino que lle está dicindo con toda claridade ao señor Sánchez que cando retrasa a aplicación dos descontos da peaxe da P9 non está facendo esperar a unha organización política, non está facendo esperar o BNG, está facendo agardar a 22.000 usuarios e usuarias da AP9 que sinten que cada vez que pasan polas cabinas o que están sendo
casi diría que atracados, non? Porque temos unhas peaxes que son un auténtico abuso e, por lo tanto, nós o que vamos a seguir sendo moi firmes na defensa dos intereses de Galiza e creo que o que se demostra é a utilidade da presión política e social que está facendo o BNG para este país, non? Levamos vivido unha situación na que vemos como, grazas a defender os intereses de Galiza, por primeira vez no Estado estáse poñendo sobre a mesa que vai haber unha rebaixa histórica das peaxes da P9, cando até o de agora o Partido Popular e o Partido Socialista o que fixeron a través dos gobernos do Estado foi precisamente xusto o contrario, foi ampliarnos as peaxes e ampliar o período de concesión. Por lo tanto, eu creo que os galegos e galegas o que van a ver é a utilidade precisamente de ter unha forza política libre para defender os intereses deste país e esa forza política é o BNG. Bueno, o que acaba de anunciar Ábalos é o cumprimento do que estaba no acordo de investidura co BNG. Eu invito a calquera que lea ese acordo de investidura onde se di que esa iba a ser a bonificación que se lle tiña que aplicar ás persoas usuarias desos descontos e onde quero lembrar que, ademais, se incluía que non só era para os usuarios particulares, sino tamén para o sector do transporte, que vai haber aliviada unha carga moi importante nas súas contas, non? E precisamente xusto nun ano de pandemia e nun sector que é básico porque inflúe no conxunto do tecido económico do país, porque a maior parte das exportacións dos nosos produtos, do que producimos en Galiza, se fai por carretera e, polo tanto, eu creo que isto ten un impacto moi importante non só a nivel individual, sino a nivel económico no conxunto do tecido económico do país. O que seguimos insistindo é que esas peaxes teñen que aplicarse canto antes, porque hai un acordo de investidura, hai unha partida nos orzamentos e non se entende que se este retrasando unha medida que o único que ven é a dar algo de xustiza aos galegos e galegas que levamos pagado máis de 40 anos unhas peaxes que son un auténtico abuso. Ben, a nós parécenos que é importante que se apliquen canto antes as rebaixas da P9. Nos seguimos presionando para que se faga o máis rapidamente posible, porque os galegos e galegas levamos pagado durante máis de 40 anos unhas peaxes que son un abuso e, desde logo, nos congratulámonos de que o Goberno vaya a cumplir o que acordou no acordo de investidura co BNG, pero insistimos que teñen que facelo canto antes, porque os galegos e galegas non teñen por que seguir pagando durante máis tempo unhas peaxes que son un auténtico abuso e creo que o que demostra o feito de que se vayan a aplicar estes descontos é a utilidade de ter deputados e deputadas en Madrid coas mans libres para defender os intereses dos galegos e das galegas. Evidentemente, se en vez de ter un deputado tivéramos un grupo, hoxe estaríamos falando de moitos máis avances para o noso país en moitos máis ámbitos. Non podemos con un só deputado solucionar todos os problemas que ten Galiza, pero creo que o caso concreto da P9 e esos descontos demostra que o máis útil para os galegos e as galegas é ter forzas políticas coas mans libres. A única forza política que ten as mans libres para defender os intereses deste país é o BNG, e a inutilidade do sucursalismo do Partido Popular e do Partido Socialista. Pois é evidente que as declaracións de Bárcenas volven a situar o foco da corrupción nunha ramificación no Partido Popular, e eu creo que é urxente que o señor Feijóo dea explicacións, porque é evidente que Crespo e o Partido Popular de Galiza teñen unha relación moi íntima, que situarían algunhas desas donacións durante, ademais, o momento en que o señor Feijóo era responsable do Partido Popular, e eu creo que se algo nos repugna ás persoas que creemos que a política debe estar ao servizo da ciudadanía é precisamente a corrupción.
e esconderse ou non dar explicacións, o único que fai é incrementar as dúbidas a respecto de cales son as súas responsabilidades neste ámbito. Algo máis? Ben, pois moitas